A Xunta, a través da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, informou hoxe da adxudicación das obras de humanización da travesía de Palmeira por un importe de 2,5 millóns de euros. A actuación, que se levará a cabo nun treito urbano da AC305, de algo máis de 1 quilómetro de percorrido, forma parte dunha proposta presentada á Axencia Galega de Infraestructuras pola Fundación RIA, que dirixe o prestixioso arquitecto británico David Chipperfield. Segundo informaron fontes do propio Executivo Autonómico, está previsto que o contrato sexa asinado en breve, coa finalidade de poder iniciar as obras ao longo do vindeiro mes de febreiro. A actuación buscará adaptar o espazo público desta estrada autonómica, creando unha zona máis armonizada, que priorizará a mobilidade peonil, con zonas verdes e sombra natural. As obras prevén a construción de novas beirarrúas, unha nova parada de autobús e dotarase tamén de nova iluminación. Ademais, procederase á reducción da velocidade máxima permitida na vía a 30 km por hora, para o que se colocarán sinais de límite de velocidade e reducirase o ancho do carril.